Bueno, bos días, moitas grazas por estardes aquí, moitas grazas de maneira moi especial á Diputación da Coruña, que está aquí representada por Solagra, e non sei se se escoita ben, a min dame un pitido, sí, e moi especialmente a Eva Mejuto, por moitas razóns, como ela decía, entre outras cousas, por ocorrérselle a extravagancia de que eu participase nun álbum ilustrado, non? Que algo para min, a estas alturas da vida, xa dilatada, algo completamente novo, cando a miña trayectoria non visitou para nunca xéneros como este, non? Entón, diredes vos, por que aceptaches, non? Pois porque a figura de Mercedes Núñez chegou un momento a miña vida, interesoume moitísimo, achegueime moito a ela persoalmente e parecíame un reto extraordinario e ademais parecíame que era un personaxe moi interesante para trasladar a ese rexistro, non? Álbum ilustrado, porque ademais para min o álbum era un xénero especial vinculado coa memoria, especialmente vinculado coa memoria. E iso, para situarnos de alguna maneira, eu creo que o álbum en sí, cun formato distinto que o se coñecemos como álbum ilustrado, que é máis, por exemplo, esta colección que dirixe Eva da Pequena Memoria, pero o álbum en sí para min é a primeira ferramenta, o primeiro recurso real de denuncia da represión e de recuperación da memoria histórica. Entón, aí temos todo un tesouro. Aquí recollín algúns exemplos do que son álbumes, pero ademais presentados como álbumes, non? Os debuxos de guerra de Arturo Souto, por exemplo, as 13 estampas da traición de Luis Seoane, que están... Ademais, digo que son os primeiros porque fixadevos nas datas, non? Pintaron e retrataron a represión cando aínda estaba pasando, o sea, nada máis empezar, nada máis darse o golpe militar, estes artistas comezan a debuxar, a representar esa represión, pero ademais da maneira máis real, non? É casi un traballo fotográfico, casi. Estamos aquí o terror dos dibuxos de guerra de Arturo Souto, 36-37, as tremendas estampas da traición de Luis Seoane, esas 13 estampas elaboradas tamén xusto no inicio do seu exilio. Están os 3 álbumes de guerra de Castelao, Galicia Mártir, Artilia en Galicia, Milicianos, que son casi iconos de denuncia da represión, coñecidos por todas vos, pero eu collín tamén 3 exemplos moi claros dos discursos de cada un deles. E logo están estes dous que, sen se presentar como álbum, sí que son coleccións de traballos artísticos que eu, non sei vos, pero para min, non sei se os vedes con claridade, pero estes dibuxos, se hoxe os vemos nun álbum, dunha feitura actual, como son os da Pequena Memoria, non racharía para nada. A marxe do que a denuncia da represión, neste caso de Uxío Souto, esta obra excepcional que relata o cruce polos Pirineos, o caso de Federico Rivas con ese claro oscuro, desa aguada con claro oscuro, eu destacaría tamén a modernidade do que é a ilustración e o dibuxo, que podería parecer nun libro como que hoxe tratamos, o que hoxe presento aquí. Traigo esta frase de Antonio Tabucchi, a quen entrevistei nunha ocasión para falar precisamente dun libro extraordinario de historia, que era aquel Sostén Pereira, que vos acordaredes. Eu fixen unha entrevista, feliz, digamos, para mí feliz, e nesa entrevista el
destacou esta idea que para min é clave, non? El decía que a historia dá datos, dá moitos datos, podemos saber cantas persoas foron fusiladas, cantas persoas foron pasadas, cantas persoas tiveron que exiliarse, mas a literatura tiña outro valor, que era dar a verdadeira dimensión da traxedia. Unha persoa que conta o que pasou, que conta o que lle pasou, que conta ese transcorrer vital, pois pode trasladar de maneira especial ao alumnado outra visión da traxedia, da represión neste caso. Eu parto de dous recursos para recuperar a memoria que eu creo que son ferramentas importantes para recuperar a memoria nas aulas. Primeiro, o xornalismo. De maneira clara, o xornalismo é un xénero que non está considerado un xénero literario en si mesmo, de feito, aquí non está representado, pero para min o xornalismo é clave e dá ferramentas importantísimas para o alumnado. Por exemplo, e refírome tamén ao que falaba antes Susana, a entrevista. A entrevista é un xénero fácil, cómodo, que pode achegar ao alumnado a moita memoria. E logo falarei deste tema, pero que moitas veces a ausencia das preguntas leva a perpetuar tamén os silencios, non? Todas as persoas, nalgún momento, nos decimos, por que non preguntei aos que nos precederon tales cousas, e hai eses socos na traxectoria. Para min o xornalismo foi vital neste país para recuperar a memoria. Eu, cando chego a esta historia de Mercedes Núñez, estou traballando en A Nosa Terra e gústame dicilo tamén porque considero que é de xusticia histórica. Cando eu entro en A Nosa Terra, un dos eixos fundamental que había ali, digamos que formaban parte da liña editorial do xornal, era a recuperación da memoria, o sea, respirábase no aire. Naquela altura, ningunha administración iniciara ese camiño da recuperación da memoria e naquela altura a universidade dáballe costas completamente á recuperación da memoria. E, en cambio, eu atopei ali, en A Nosa Terra, pois, digamos que o caldo de cultivo dese exercicio e dese traballo tan apasionante e tan agradecido que é recuperar unha memoria silenciada. E ao que temos que ir tamén, ao que temos que volver, non? Eu creo que, como decía tamén Susana, hai que volver ás hemerotecas e eu he postos a recuperar hemerotecas, hoxe convídovos a recuperar tamén a hemeroteca de A Nosa Terra, onde aparecen, por exemplo, entrevistados moitísimos represaliados e represaliadas das que non hai, a mellor, outro rexistro. Por exemplo, a propia Mercedes Núñez. A primeira chega que eu teño a Mercedes Núñez é unha entrevista feita polo director Alfonso Eiré nese semanario. E o álbum ilustrado que, como decía, eu considero que é un xénero moi acaído para chegar, sobre todo, ás novas xeracións a recuperación da memoria por esa forma de ofrecer os contidos, non, cunha imaxe moi poderosa e tamén acompañada de texto. E poño os dous, porque eu creo que dos dous bebe este libro, non? Quen é a protagonista? A protagonista é Mercedes Núñez. Eu de Mercedes digo que é unha muller atravesada pola historia. Isto danos moitísimos elementos, eu creo que de interese para polo menos, cando menos, provocar o interese na recuperación da memoria histórica do alumnado. Muller atravesada pola historia completamente. Eu contovos como me achego a este personaxe. Daquela estábamos publicando a colección Mulleres da Nosa Terra e soubemos que había unha muller que vivira en Vigo e que publicara un libro sobre o campo de concentración de Ravensbrück. Ravensbrück é un campo o que lle chamaban de forma moi clara, moi elocuente, o inferno das mulleres, estaba ao lado de Berlín,
E había unha muller que vivira en Vigo que escribira unhas memorias sobre ese campo. Entón, buscando nas páxinas blancas, falo de hai 25 anos, como se debía chamar o fillo desta señora, Pablo Iglesias Núñez, porque polos nomes do pai chamamos e nos presentamos en casa deste home, non? A sorpresa foi que había ese libro memorialístico do campo de concentración de Ravensbrück, pero el pon nas nosas mans o que para min é un tesouro, que é un libro tamén de memorias do cárcere de Ventas. É dicir, estábamos diante dunha muller que non só estivera nun campo de concentración, sino tamén estivera nun cárcere franquista. E o que era aínda máis importante para min, era moi importante, ela decidira escribir o que pasara nos dous sitios. Estamos diante, e por eso eu creo que tamén é un pouco facer xusticia a isto de divulgar a súa figura, porque estamos diante para min da máis importante memorialista que temos a man, non? Unha muller que fai 2 libros de memorias extraordinarios. E ese é outro xénero que non tratamos hoxe, pero que é especialmente importante, porque hai unha vontade, sobre todo nas mulleres. As mulleres, se hai un silenciamento da represión, o silenciamento das mulleres é doble, non? Entón, hai unha vontade nas mulleres, en varias mulleres, de escribir o que pasou, non? De deixar unha pegada memorialística do que pasou. E eu, a través de Mercedes, intentei durante moito tempo, fixe un pequeno traballo de investigación nun mestrado, longo sobre os textos memorialísticos das mulleres, que é un tema completamente apasionante, descoñecido e xeneroso. Hai un corpus moi importante de obras memorialísticas. Que temos en Mercedes Núñez? Temos, primeiro, unha militante, unha muller que é militante do Partido Comunista desde moi nova, contra a vontade da súa familia, que non quería esa actividade para a súa filla, unha muller militante, unha muller de vanguarda, unha muller que fai deporte, vive en Barcelona, o pai é de Bergondo, é un selleiro de Bergondo, pero vive en Barcelona. Unha muller que pasa, que se compromete políticamente, e cando se inicia a represión, pois pasa un tempo no cárcere de Ventas. Cárcere de Ventas, sabedes que ese cárcere de Madrid, onde, entre outras cousas, pasou o asesinato das 13 Rosas, algo que marca a todas as mulleres que están en Ventas. Ela fai ese libro, que é un libro, insisto, extraordinario, no que aparece, por exemplo, o relato das 13 Rosas, como aparece en todos os libros memorialísticos que fan as mulleres de Ventas. Hai tamén un amplo conxunto de obras de mulleres que están en Ventas, que están no cárcere de Ventas, e logo escriben o que pasou. Son realmente os testemunhos máis importantes para saber como foi a represión franquista por dentro. Ninguén contaría o que pasaba dentro dos cárceres se non son elas. Evidentemente, os que reprimían non iban decir o que pasaba ali. Eses testemunhos son de especial relevancia. É unha muller que sae de Ventas, se compromete coa resistencia en Francia e vai dar o campo de Ravensbrück, ese inferno das mulleres, un sitio terrorífico, no que ela volve a estar nun lugar de concentración, de represión durísima. Sae prácticamente morta. Ela, cando o campo de Ravensbrück é liberado, Mercedes está a punto de morrer. Ela está na enfermería. A enfermería era o paso previo para o gas, non? Para ser gaseadas. Ela aparece libre en ese momento, liberan o campo, ela sae do campo e pasa por un cura de repouso inmensa e pasa unha temporada moi ampla no exilio en París, non? No exilio no que o cinturón obreiro e daquela, digamos, que acollía moitos exiliados, de París.
E logo, ela volve, pasa os seus últimos anos en Vigo, e a min isto tamén parece moi interesante, porque ela pasa os últimos anos intentando recuperar a memoria, sobre todo o campo de concentración. Por iso, o de Cárcere de Ventas era como máis descoñecido. E ela visita os centros de ensino, vai contando a xente, aos rapaces, ás rapazas, como se vivía no campo de concentración, como era a represión e un pouco para concienciar sobre esta situación as novas xeracións. E fai outro traballo a par, e convértese na delegada en Galicia dunha asociación que se chama Amical de Mauthausen. Coñeceredes que é a primeira asociación creada para a recuperación da memoria histórica despois do golpe militar. A primeira é a catalana Amical de Mauthausen. Ela faise delegada en Galicia e dedícase tamén a facer o compendio de persoas galegas que pasaron polos campos de concentración nazis. Ese é o Triángulo Vermello. O Triángulo Vermello existe, está guardado. O Triángulo Vermello era o que identificaba as presas. Vermello significaba que a presa era política, como era o caso de Mercedes Núñez, o S e o de España. O baúl de Pablo. Este volume non é meu, está feito por 3 persoas, e logo falarei da feliz sorte de atopar, de contar cunha ilustradora tan brillante como é Belén, que fixo un traballo extraordinario e ademais un traballo que a min me gustou moito, porque ten un elemento poético importante, pero tamén un elemento de fidelidade absoluta coa historia. E eu creo que neste caso concretamente é importante, por varias razóns. Tamén porque se antes falábamos do negacionismo, de como se nega a represión, no caso de todo o movimento que se deu alrededor da recuperación da memoria histórica e, sobre todo, dos campos de concentración, foi clave. Foi clave ser rigurosos nos datos, conservar documentación, deixar claro que o que se contaba realmente pasaba, porque os campos tiñan as súas dinámicas, eran lugares nos que non se coñecían e era fácil que pasaran, que se contaran falsedades. Entón, aí hai por parte da xente que está implicada, a xente que pasou polos campos de concentración, hai un interés especial nese rigor, nese contar as cousas, pero ademais documentalas. E aí aparece o baúl de Pablo Iglesias Núñez, o fillo de Mercedes Núñez. Cando imos á súa casa, esa primeira entrada na casa de Pablo Iglesias, eu saí francamente impresionada, porque ali había un baúl, unha caixa grande, no que Pablo durante moitísimos anos guardara toda a memoria da súa nai, toda. Falo dos carnés, falo do triángulo, falo de retratos, autorretratos, retratos que ela fixera no cárcere, os propios libros. Era como un tesouro. Ademais, daba a impresión dese cuidado, o sea, trasladaba ese cuidado que Pablo tivo a hora de guardar a memoria da nai e tamén ese amor que trasladaba pola figura da súa nai. Foi entón moi fácil atopar esa historia e sorprendernos coa biografía tan intensa de Mercedes Núñez. Entón, cando aparece esa posibilidade de facer un álbum, a pregunta é como contar ese álbum. Antes se falaba de ficción, de unha historia que podería ser real, pero que se ficciona para tal. Nos optamos por non ficcionar absolutamente nada, ou polo menos digamos que casi nada, casi nada por unha razón, porque sí que é certo que Pablo, outra das ideas que traslada Pablo nese primeiro encontro con el, é
a sorpresa que el tamén ten cando descubre quen é a nai. É dicir, estamos falando dun rapaz que nace en París, que está na súa casa, que vive coa súa nai tranquilo, que a levará ao cole, que lle fará a comida e todas estas cousas, e un día descubre que a súa nai estivo nun cárcere e estivo nun campo de concentración, e por riba escribiu todo isto. Entonces, era moi fácil tirar por aí. Como contala? Pois, tendo claro que é unha historia real, que o relato é verdadeiro, que a personaxe é ela, facendo o protagonista a Pablo, ao propio fillo que descubre esa historia, non? O neno que pregunta e tamén Mercedes que conta a súa vida, non? Mostrar algunhas imaxes. Para quen non coñezades o libro, esta é unha foto da que parte o libro, porque foi unha historia que contou Pablo que é impresionante. O sea, que cando eles volven a Coruña, ela mandalle a Pablo facer unha foto na entrada da Rúa Real, porque é nese sitio onde prenden a Mercedes Núñez para levala, despois de un periplo que non ven a caso, para levala ao campo de concentración, ao cárcere de Ventas. Mercedes mandalle facer unha foto nese propio espacio, e esa foto está trasladada ao libro desa maneira tan real, non? Esa foto xunto coa Rúa Real onde prenden a Mercedes Núñez. Aí nos hai a historia. Que conta o triángulo? Que cremos nos que é interesante, que elementos ten o triángulo que pode ser interesante para convidar ao alumnado a participar nesa recuperación da memoria histórica. Primeiro, a necesidade de recuperar a memoria das mulleres, é dicir, Mercedes é unha muller silenciada, moi represaliada e increíblemente descoñecida, necesidade que pode convidar a outras mulleres. Vainos dar de bruces coa represión máis brutal do franquismo e do nazismo, o sea, os campos, o cárcere e o campo de concentración, os sitios, os lugares da represión, e como é, con esa crueldade, como é a dos trenes que trasladaban as persoas aos campos de concentración, que son espacios realmente cruéis, non? Eses libros, sobre todo Cárcere de Ventas contra o que poidades pensar que non o leu, eu creo que é un dos libros máis emocionantes e máis felices que eu teño lido, porque que preside ese libro é a solidaridade entre as mulleres, o apoio mutuo entre as mulleres que están en Ventas. Entón, eso dá moita enerxía, dá moita emoción e moita enerxía. As mulleres están xuntas nesa situación tan dramática. Entón, eu creo que é unha lección esta que hai nesa muller comunista, non, e solidaria, que Mercedes Núñez, que é a solidaridade en todas as circunstancias. E logo, outro elemento clave, non? A defensa da verdade, da xusticia e da memoria. Se hai unha persoa, se hai unha muller que loitou por iso, é Mercedes, ao longo da toda a súa vida, escribindo esas dúas memorias, trasladando iso aos centros de ensino e, por exemplo, nesta foto que foi icono, porque esta foto utilizámola cando no único momento en que houve unha memoria por parte da Xunta de Galicia, unha memoria, unha política pública de recuperación da memoria, fixeronse varias homenaxes ás mulleres represaliadas. A primeira delas, que é unha homenaxe extraordinaria que se celebrou aquí no Teatro Principal, o que era o cartel era esta imaxe, e esta imaxe é Mercedes declarando contra os capos do campo de concentración de Ravensbrück, nun xuicio contra os capos de concentración de Ravensbrück. Última, digamos, que elemento que eu creo que interesa, o convite a saber, a preguntar e a descubrir historias próximas. Aquí falamos da represión, pero hai outra traxedia que hai na nosa historia da que tampouco se sabe e que está en case todas as casas, que é a emigración. O sea, convidar a rapazada non só a preguntar pola represión, como decía Susana, que sí tamén, pero tamén pola emigración, tamén pola vida que tiñan os seus avós, pola vida das súas avoas, como traballaban, como vivían. Bueno, todas estas cousas. Creo que aí se convite a través da figura de Pablo.
finalmente, abrir o baúl da memoria e poñer o fin aos silencios. Eu creo que isto é o que queríamos un pouco recoller neste libro, que teño a inmensa sorte de asinar xunto co fillo de Mercedes Núñez, para min unha persoa clave nesta historia, e con Belén Diz, que é unha excelente ilustradora e que fixo un maravilloso traballo. Nada máis, moitas grazas.